Unha grande e libre, a historia de España en segundo de bacharelato. Son José Antonio Martínez e isto é... Facemos historia, unha viaxe polo tempo, desde Galiza e en galego. Boas, son José Antonio Martínez e estás a escoitar un novo episodio de Facemos Historia. Un achegamento á historia universal de xeito ameno en pequenas doses. Unha viaxe no tempo desde Galiza en galego. E hoxe queremos comezar cunha efeméride. Un 17 de setembro, a data prevista para a emisión deste podcast, deste episodio, un 17 de setembro de 1111 é coroado como rei de Galiza en Santiago de Compostela Afonso Reimúndez. Aínda era un cativo, tiña 6 anos, e foi proclamado monarca co apoio da nobreza galega encabezada polo conde de Traba, Pedro Froilaz, e Diego Selmírez, bispo de Santiago, que o consagrou como rei na Catedral Compostela. A súa proclamación, din os historiadores, foi máis formal, simbólica que efectiva, non sendo até 1126 que foi coroado rei de León e no ano seguinte rei de Castela. Afonso, rei de Galiza, León e Castela, é o primeiro da dinastía de Borgoña e coñecido pola historiografía castelá como Alfonso VII. O de hoxe é un episodio un tanto peculiar. Máis que adentrarnos nun período concreto da historia, hoxe gostaría compartir con vos unha serie de reflexións sobre a historia de España que se nos di que temos que ensinar e que o alumnado ten que aprender. E a que ven isto? Pois todo parte da preparación do novo proxecto que xa vos presentei no anterior episodio, o podcast Historia Takeaway, que este ano se vai centrar na historia de España da segundo de BAC. Pois aí tiven que coller o currículum, a listaxe de temas a tratar e as orientacións para o desenvolvemento do curso por parte da CIUGA, a Comisión Interuniversitaria de Galiza. Porque xa sabedes que todo o que se xa falar de segundo de bacharelato no fondo é falar das probas ABAU, o que comúnmente se coñece como selectividade a proba para acceder á universidade. E claro, fiquei sorprendido. E sobre a miña sorpresa vai este episodio. Imos aló. No verán de 2017 publiquei un episodio sobre os podcasts de historia. A idea era contribuir á promoción dos podcasts. E como faría? Facendo un repaso dos podcasts de historia máis escoitados en España. Pensei, vou buscar un tema ao melixeriño que poda para o verán, falo sobre os podcasts de historia e así podo axudar a difundilos un pouco máis. Como vedes, era un gran plan. Un podcast con 100 de descargas difundindo podcasts que superan en moito os miles de descargas. E o que teñen as ideas nadas das calores de verán. Con todo, era tamén unha excusa para min para analizar atentamente o que outros podcasters están a facer e o que a xente escoita, porque teñen moitas e moitos seguidores. Foron horas de escoitas activas de historia. Aprender do que fan outras persoas. Como xa dixen naquele episodio, hai un grande traballo detrás destes podcasts. Podemos decir que a categoría de historia no mundo da podcastfera ten un moi bo nivel. Mais fiquei cunha sensación rara, sobre todo no relativo á historia de España. Visto con distancia, voulle dar un nome: a síndrome Galicia bilingüe. Pois sí, en certa maneira, produciume esa estupefacción que tiven a primeira vez que entrei nunha cafetería do centro de Vigo e vin sobre a barra un folleto de Galicia bilingüe cunha folla de petición de sinaturas, solicitando algo así como a liberdade lingüística, a igualdade das linguas e a fin da imposición do galego. E non había cámaras ocultas. A realidade que estaba a vivir non tiña nada que ver con ese mundo que se presentaban os de Galicia bilingüe. Imposición do galego en Galiza. Pois, hablando das distancias, algo semellante me aconteceu despois de escutar algún destes podcasts de historia. Non tan exagerado, certo, mas sentía que tiñan algo en común.
Entendo que unha percepción particular miña, propia destas experiencias previas que podemos ter aquí ou vivir na Galiza. Posiblemente algunha persoa de Murcia ou de Andalucía non pensaría o mesmo. A idea era esta. Algúns podcasters falaban da súa intención de nos contar a historia de España sin as deformacións históricas. Isto é o que tamén quero eu, contala e escoitala. O matiz é que a deformación histórica proviña dunha determinada visión dos nacionalismos periféricos que se estaba a impor sobre a historia de España. Xa estamos co da loita da construción do relato. Mais eu, mirase por onde mirase, non atopaba esa tergiversación nacionalista periférica na historia de España. E iso que me lín algúns libros da historia da editorial A Nosa Terra ou que gosto normalmente dos artigos de historia que se publican no xornal Sermos. Mas sexamos serios. Esta visión nin chega ao grande público, nin ao mundo editorial, nin moito menos ás aulas. En resumo, imos contra algo que non existe, agás, posiblemente, digo eu, en Cataluña ou en Euskadi, ou que polo menos non o percibo. Benvidas á síndrome Galicia bilingüe. Por outra banda, despois de ler o currículum de segundo de bacharelato, non me quedou outra que comparalo co episodio no que presentamos os mínimos para unha historia de Galiza. O estudo da historia de España é esencial para o coñecemento e comprensión, non só do noso pasado, senón tamén do mundo actual. Esta que acabades de escoitar é a frase coa que se abre a introdución da materia do currículum oficial na Galiza de Historia de España de segundo de bacharelato. Fagamos un pouco de historia. Esta materia introduciuse no currículum oficial coa LOCSE, en concreto en 1992, aínda que non se puxo en marcha até o 2001. En principio, abordaría únicamente a historia de España contemporánea, mas cos sucesivos cambios legislativos, lo el 11, agora a materia versa sobre toda a historia de España, dende a prehistoria até a actualidade. Xa teño uns anos, porque eu estudei o antigo COU, da lei de 1970, onde neste curso preparatorio á universidade se estudaba a Historia Universal Contemporánea. Así que houve un momento na década dos 90 onde o legislador, naquele entón o goberno socialista, decidiu sustituir o estudo de Historia de España Contemporánea Universal pola Historia de España. É curioso. Historia de España de segundo curso de bacharelato pretende ofrecer unha visión de conxunto dos procesos históricos fundamentais dos territorios que configuran o actual Estado español, prestando, cando cumpra, unha especial atención a Galicia, pero sen esquecer, por iso, a súa pluralidade interna e a súa pertenza a outros ámbitos máis amplos, como o europeo ou iberoamericano. Neste sentido, a materia recolle na análise dos procesos históricos tanto os aspectos compartidos como os diferenciais. Así continúa a introdución. Historia de España, prestando, cando cumpra, unha especial atención a Galicia, etc. etc. Isto non é unha loita de Historia de España contra a Historia de Galiza, ou eu non o vexo así, e menos para os niveis académicos dos que estamos a falar, o bacharelato. A min o que me ocupa é que o alumno se achegue á historia. Mas por que unha alumna ou un alumno ten que estudar historia? Dice, e penso, que contribúe a formar cidadáns críticas. Axuda tamén a valorar o patrimonio material e inmaterial do que gozamos. A perspectiva histórica, o estudio dos feitos a través do tempo, contribúe a coñecer e a entender mellor a sociedade na que vivimos. A análise do pasado histórico permite ao alumnado observar como outro futuro é posible. Sí, porque ás veces asumimos que todo ben dado, que as dinámicas actuais van permanecer así no tempo, cando a historia nos mostra todo o contrario. Modelos sociais e económicos que tiñan miles de anos detrás desapareceron. Imperios que parecían indestructibles caíron. En un futuro que se nos presenta máis que nunca incerto, que boa maneira de enfocalo que é estudar historia. Non estou contra a historia de España ni contra a de Galiza, mas penso que un problema é enfatizar este complemento preposicional sobre o que realmente importa, a historia. Calquera tema vale, calquera historia valería.
Por que non unha historia das mulleres como materia obrigatoria de segundo de bacharelato? Ou unha historia da vida cotiá? Dame igual. O importante, coido, é que o alumnado sexa consciente que pode, xa non digo debe, incorporar a análise, a perspectiva histórica, a súa interpretación da realidade na que vive. O enfoque crítico da historia, a análise das fontes, as relacións causa-efecto, a multiplicidade de factores, contribúen a dar unha visión máis completa da realidade económica, social, política que temos na actualidade. Isto non apareceu da nada e non ten por que ser así, porque antes foi de outro xeito e sobre o futuro ninguén sabe. Facemos historia e non está de máis coñecela. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. Mais temos historia de España en segundo de bacharelato. E atención, todo o longo do ensino obrigatorio, este alumnado pudo paisar de estudar historia, de atender nas aulas, zafando como puideron a materia. Mas chegados a este punto, todo alumnado, todo, de segundo de bacharelato, ten que estudar historia de España. Cunha presión engadida se buscan ter nota para acceder a unha determinada carreira universitaria con poucas prazas. Todos coñeceremos casos. Así que, de seguro, este é o momento onde máis gañas e atención lle porán a materia de historia. E esta é a historia de España. Despois de ler o currículo, penso que ben se podería modificar o nome da materia. Así quedaría Historia do Estado Español. Xa se fala del na propia introdución ao currículum oficial, mas cando vexamos os temas que se nos presentan, esta denominación sería aínda máis acaída. Nesta materia imos dende a prehistoria ata o actual Estado. Se un territorio non forma parte do Estado, excluirase. Así, por exemplo, Portugal, os nosos veciños, só aparecen mencionados 2 veces, cando se fala das relacións cos reis católicos ou na rebelión de 1640. E Francia? Pois haberá que agardar a Guerra dos 30 anos, coa perda da hexemonía europea por parte dos ostres españois. Onde quedan as orixes do reino visigótico cos territorios que conformaron o seu reino ata o 711? Onde todos os territorios mediterráneos da Coroa de Aragón e da monarquía hispánica na Idade Moderna? Non interesan, só se falará do que hoxe forma parte do Estado español. E que temas se tratan? No currículum aparecen divididos en 12 grandes bloques. Da prehistoria a fin da monarquía visigótica, o primeiro, a Idade Media, 3 culturas e un mapa político en constante cambio, a formación da monarquía hispánica e a súa expansión colonial, a España na órbita francesa do reformismo dos primeiros Borbóns, a crise do antigo réxime, a conflictiva construción do Estado liberal, a restauración borbónica, etc., etc. Con todo, hai que ser sinceros, non se mira isto. Aténdese únicamente ás orientacións da CIUGA, o que vai entrar nas probas da BAU. Que ten que saber o alumnado para superar esta proba selectiva e acceder á universidade? Aí nos centraremos. Como xa nos indican os bloques de contidos, hai unha tremenda descompensación entre as etapas históricas. Da prehistoria a principios do século XIX hai 17 temas, mas para estes últimos 200 anos de historia hai 25 temas. Ademais da irracionalidade de programar 42 temas para un só curso, pensade que de setembro, que empezan agora, este 17 de setembro exactamente, empezan as aulas, ata maio hai unhas 35 semanas incluídas as vacacións, é clara a descompensación cara a historia contemporánea. Cadraría perfectamente coa idea dunha historia do Estado español, e na época contemporánea, a partir deste momento, cando poderíamos falar con propiedade do Estado español. Facendo o símil futbolístico, se todo español leva dentro un seleccionador e cada un escollería os seus 11 xogadores, o mesmo para os temas de historia de España. Non é tarefa fácil, e de seguro que non existiría un consenso sobre os temas a tratar. Se collemos o bloque 1, os contidos que teñen que preparar ata o 711, a entrada dos musulmáns na Península Ibérica. Se collemos os temas do bloque 1, os contidos que teñen que preparar ata o ano 711 a entrada dos musulmáns na Península Ibérica, vemos 4 preguntas: o Neolítico, os povos prerromanos, a conquista romana da Península Ibérica e a monarquía visigoda.
Podedes seguir co retrouso da canción de Rafael, aínda que si recoñezo, é unha exageración. Mais mirade, priorízase os temas como veñen desde tempos da historiografía de fins do XIX, que parecen conducir á construción de España. A conquista romana, pasemos por alto os portugueses, ou a monarquía visigoda. Este último tema ten pouca explicación fora deste marco interpretativo. Temos que se lle di ao alumnado que ten que estudar do ano 218-19 a.C. sobre a conquista territorial romana, e de aí saltamos a segunda metade do século VI, coa monarquía visigoda. E que pasa co resto? Vale, do Baixo Imperio podemos falar coa romanización. E do século V? Non sería máis lóxico un tema sobre a fin do Imperio Romano e os reinos hermanos da Península Ibérica até o 711? Pode ser que non mereza moita atención para un temario tan amplo vándalos e alanos. Mais o reino suevo. Que pasou no século V na Península Ibérica? Fora da pervivencia da idea dos visigodos como iniciadores da unidade española, que se retoma posteriormente e chegará ata a construción do Estado liberal do XIX, eu non atopo outra explicación a esta organización do temario. Hispania romana, monarquía visigoda, reconquista, reis católicos, Imperio español do século XVI, unha liña que nos conduce á realidade actual de España. Pode que escollese un título demasiado provocador para este episodio. Non podo abstraerme da situación política actual do noso Estado. Outro día, o presentador de Las Mañanas de la Uno, Xavier Fortes, tivo que saír a se desculpar por utilizar nunha entrevista o termo dos países para se referir a España e Cataluña. Isto mostra o tensionado do debate. Non podemos obviar, tampouco, a forte tendencia recentralizadora que se propón dende un determinado aspecto político, ou o posicionamento abertamente hostil contra as linguas no noso Estado. E aínda non saiu a palabra máxica no tema do ensino da historia. Adoutrinamento. Adoutrínase dende as aulas, denúnciase dende os medios de comunicación. Por suposto, son os cataláns quen o fan. As docentes de historia pasan ao centro do debate político e insístese na perniciosa influencia que teñen sobre o alumnado. Terxiversan a realidade histórica, por suposto. E como resposta a este pretendido adoutrinamento nacionalista periférico, compre dar máis espazo á historia de España. Dende a miña experiencia persoal e os centros onde traballei, nunca percibín un adoutrinamento do alumnado. Podíase dar o mellor ou peor ás aulas, mas non había idea de venderlles unha película. Mais imaginade o que sería que un goberno propusese modificar a materia de historia de España por unha historia de Galiza ou dar calquera outra cousa. Aquí sí que se vería como unha renuncia e unha concesión aos nacionalismos separatistas periféricos. Se tanto se denuncia o doutrinamento duns, por que non se fai o mesmo dos outros? Para min isto non ten ningún sentido. Por moito que poda vender, isto do doutrinamento está fora das aulas de historia. Sí, explico o título do episodio, provocativo máis evocador. Unha grande libre ten claras reminiscencias franquistas, mas fora do efectista non é isto. Esta visión da historia de España, potenciada en tempos do franquismo, nace con anterioridade. Vai vinculada á construción do Estado liberal na segunda metade do século XIX. A España romana, como dixemos, a España visigoda, a expansión da Reconquista, non serían máis que antecedentes do Estado liberal español. Ese Estado, chamado España, surdido no século XIX. E non só sería un simple antecedente, aí estaría o sérmolo. España non é un invento, xa era, xa existía, preexistía dende a antigüidade. Este enfoque, que non se mantén dende o punto de vista historiográfico, mantívose no eido educativo. Por que unha? Porque, aínda que non se nega a pluralidade, céntrase a materia na historia do Estado español. Reino de Galiza non digamos, nin existe, mas tampouco Reino Suevo, nin Coroa de Aragón, nin Reino de Navarra. Hispania, visigodos, reconquista, reis católicos, Austrias, Borbóns ata a actualidade. Esta é a liña conductora. Por que grande?
porque se enfatizan os momentos de unidade territorial da Península Ibérica. E por que libre? Porque parece que a historia de España é allea á realidade circundante. Non só porque se abstrae dos seus veciños, xa comentamos, Portugal e Francia. Ás veces parece que estamos ante unha especie de mapa do tempo dos informativos, onde se recorta todo o que sae de España. Isto ten difícil solución, sobre todo se centrar exclusivamente no territorio do Estado. E claro, nada ten solución se se intenta meter temas novos. Os contidos son prácticamente inabordables para incluir novos aspectos. Por que, por exemplo, non falar das vinculacións atlánticas da historia peninsular? Non só polo megalitismo, a Idade do Ferro ou a diócese bretona na época sueva. Tamén pola importancia do comercio medieval e máis en épocas contemporáneas. Deste xeito, tamén se modificaría un pouco esa tensión centro-periferia tan presente na historia de España, por exemplo, Galiza. Finisterre para os romanos, mais houve un antes e un despois, e non estamos ante a historia dun territorio periférico. Por que non enfatizar as vinculacións mediterráneas? Vale, se fala da influencia fenicia grega na península no primeiro milenio antes de Cristo, mas a conquista romana. Podes entender a presenza romana sin falar da crise da Roma republicana? E o Al-Ándalus. Podemos falar del sin o relacionar con Magreb? Ou mencionamos este territorio para falarmos de povos invasores, almorávides ou almohades? E os territorios mediterráneos da Coroa de Aragón na Idade Media? E a influencia que tivo esta zona na Idade Moderna? E América? Si, chegou Colón e conquistouse. Mas houve influencias en sentido contrario? E así con outros aspectos. Dicía a introdución do currículum que o obxecto do estudo era a historia de España, mas que se prestaría especial atención á historia de Galiza cando así o cumprise. Faise. Mas faise nos caixóns temáticos que se dan como válidos para a historia española, incluindo a particularidade galega. Dentro dos temas explicitamente indicados, as revoltas en Mardiñas, a economía e a sociedade na época dos Austrias, co papel da agricultura, da pesca ou da figaldía, o reformismo borbónico, coa súa influencia na mariña militar, ferrol e o comercio marítimo. Para a idade contemporánea, pois a cuestión nacional poderíamos meter aí, e nada máis. Aínda que no resto dos temas, claro que se pode e se debe facer unha referencia ao que aconteceu en Galiza. Se colledes o episodio Mínimos para unha historia de Galiza, fican fora moitos dos temas nucleares da historia do noso país. Non son presentador de Televisión Española, así que podo utilizar este termo. E outros non fican fora, mas non se adaptan ao esquema da historia de España. De cales falo? Pois, por exemplo, o megalitismo. Que sí, tense que falar del no neolítico, mas sobrepasa o temporal espacialmente. Ou a cultura castresa, porque sobrepasa o concepto de povos prerromanos. O reino suevo, que nin aparece nin se lle espera. A isto agardo dedicarlle un episodio futuro neste podcast. A Galiza da alta e da plena Idade Media. Na Galiza non podemos aplicar o concepto de reconquista, porque aquí non houve conquista, senón continuidade sen ruptura. O Al-Ándalus era outro reino que conviviu con Galiza. E que dicir da era Compostela? A creación de Portugal. Non se pode comprender a evolución da nosa terra sen abordalo. Non é tanto un proceso de expansión territorial, como se entendría o fenómeno medieval da reconquista, senón xusto o contrario. E para o resto, poderíamos seguir o mesmo esquema, vendo por onde por o acento. @facemoshistoria. Comenta, valora, comparte en Twitter e en iTunes. Dedico, con gosto, esta primeira xeira do podcast Historia Takeaway a historia de España. Non me disgusta, e máis, gosto dela. Mas tamén o faría coa historia de Galiza. A elección dunha ou doutra materia non ia variar o meu xeito de dar as aulas, ou de facer podcast, o enfoque de como tendo a historia. Isto non vai de adoutrinamentos, mas para min é claro de quen denuncian isto non se fan a pregunta de por que se modificou a materia de COU e se creou esta historia de España. Nalgún momento se terá que dar a historia de Galiza. Témola na última páxina de cada tema, ao longo da ESO e do bacharelato, adosada a un material que en grande parte das veces ven escrito dende outras terras. É un apéndice, e como apéndice moitas veces é o primeiro que se deixa sen dar, porque o temario é tan amplo.
Mas non vou facer un alegato pola creación dunha materia obrigatoria de Historia de Galiza. Non é a solución. Isto non vai, como dicen, dun enfrontamento entre historias de territorios. Iso sí, poderíase dar perfectamente e non deberíamos falar de adoctrinamento, aínda que sexan malos tempos para estas cousas. O alumnado, fundamentalmente da ESO como ensino obrigatorio, mais tamén do bacharelato, ten que saír cuns conceptos básicos da historia e compre dotalos e a nosa responsabilidade dun mínimo de capacidade crítica ou polo menos contribuir a ela, para que se fagan preguntas, para que analicen como chegamos ata onde estamos. Mais isto é outra historia, ou a mesma, mas noutro episodio. E lembra que podes contactar con nós a través da nosa conta en Twitter, @facemoshistoria, ou do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com.